boas. Agora sí, última carreira do ano. Estou en Santiago de Compostela para participar na San Silvestre de Santiago. Percorrido que mudou respecto ao ano pasado. Este ano xa serán 5 km igual, pero sin estar homologados. Recupera o trazado antigo. O obxectivo, pasalo ben. Veño disfrazado, xa veredes na seguinte toma como veño. Kilómetro 1 a 7:15. Vamos a dedicarle a él un premio. 12.218.000 euros. ¡Amor en elfo! ¡Oe! ¡Amor en elfo! ¡Oe! ¡Oe! Kilómetro 4 y collimiento. Circuito Correzán. ¡Cuidado! Aguirozar. Pois ata aquí o que foi a San Silvestre de Santiago, con victoria para Pedro Liste en 15 minutos e 32 segundos e Paula Fernández en 17 minutos e 52 segundos. En canto ao meu resultado, digamos que participei,
Acabei no posto 1167 e 718 da categoría, con un tempo de 33 minutos e 28 segundos, a un ritmo de 6,24 km. Xa vistes que fomos de relax total e para ser os últimos aínda recuperamos bastante postos. Creo que disfrutamos bastante desta proba, onde fun acompañado de Nacho, compañeiro de equipo. Moita xente disfrazada e con ganas de pasalo ben, sobre todo pola zona onde estivemos. Non sei máis adiante xa onde ían correr máis rápido. De feito, creo que eu fun correndo máis tempo mirando cara atrás que cara adiante. Ainda non sei como non tropecei e fun ao chan. O percorrido recuperaba o trazado anterior a estar homologado, que para min é un acerto, xa que nunha San Silvestre normal é ir a disfrutala e esquecerse do tempo. Cando xa faz homologada, divides moito a carreira dos que van a disfrutar e dos que van buscar a mellorar o tempo. Saída dende o Obradoiro para dar unha volta pola zona vella, con varios tapóns pola cantidade de xente que había. Tras este tramo damos unha volta pola Alameda, onde xa se podía correr con tranquilidade. Logo percorremos a rúa da Carreira do Conde, Montero Ríos, Praza de Galicia, Fonte de Santo Antonio, Virxe da Cerca, ata o cruce coa Rúa de San Pedro, onde regresamos á zona vella para dar outra volta, con outro tapón por motivos festivos e chegar á meta novamente no Obradoiro. A distancia polo reloxo foi de 5,2 km. O prezo por participar era de 4 euros e os puntos positivos, pois boa información da carreira, recollida de dorsais durante os 2 días previos ou o mesmo día, pero non na zona de saída, senón que había que ir a un centro comercial recollelo, localización entretida percorrendo a zona vella e a Alameda, moito público animando, retransmisión en directo da proba e de agasallo daban este gorro de Papá Noel. Os puntos a mellorar, pois esperábame un pouco máis do avituallamento final, xa que só daba auga, e logo pois ou festa ou carreira. O tapón que se formou nunha das rúas onde se estaba celebrando o fin de ano anticipado non creo que sexa normal. Habría que buscar unha solución a iso, posiblemente levando a carreira por outra rúa, porque mover os bares igual é máis complicado. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras. Feliz 2025!